vai, que xa entra Estamos de San Antón. a charanga traspés polo San Antón. Aplauso grande, esas palmas. Dende Vigo. A charanga traspés, charanga de traspés. Que vendéis de Vigo que chegan aquí para animar o cotarro pola tarde no aquí Galicia. Tania, como estás? Moi ben. Tocastes dúas pezas agora ou tres? Solo unha. Esta era unha nada máis. Como se chama esta peza? Paso dobre de Carelle. Vale. E despois ide tocar outra, non? XM en Brive. Cantos anos levades xuntos tocando? Pois o grupo iniciouse no 2009 en Vigo por un grupo de persoas que tillan bastante trayectoria no eido da música tradicional e popular. E agora por diante que tedes? Que actuacións tedes para que a xente na casa o saiba? Pois o día 26 os pandereteiros van a estar no lugar, o día 24 imos estar en Peitieiros nós, Vale. o 27 de xullo imos estar en Riba de Louro e o 7 de setembro imos estar en Baiona tocando. Vale, unha chea de bolos, damoslle outro aplauso, depois imos ver outra peza. Se non me equivoco, sí? Como se chama o que ides tocar despois? Xota en Brive. A Xota. Xota de Benbrive, que está aquí ao lado, ademais. Despois vémonos e temos unha sorpresa. Temos